Esa pregunta de por que un empeza a escribir sempre ten unha resposta incompleta. No meu caso, a principios dos anos 90, eu non tiña consciencia de que me gustara especialmente escribir. Simplemente era unha especie de xogo de xuventude, un xogo intimista para os amigos, para min mesmo, para ir medrando. Todo está ligado, como sucede en moitos escritores dos 90, a Universidade de Santiago de Compostela, os pisos de estudiantes, e a certa necesidade de expresión que no meu caso se decantou pola palabra. Pero non quero darlle máis trascendencia a iso, sobre todo porque cando empecé a escribir na revista Ólivos da Facultade de Filoloxía, era un xogo no que eu escribía contos, a imitación dos autores que admiraba, e facía xogos que tiñan moito máis de retórica e de literatura que de vida. Entón, considero que, como todos, paguei a inexperiencia e a xuventude, pero é un pecado venial. Despois veu a poesía. A poesía empecé a escribila dunha maneira máis ou menos consciente a mediados dos anos 90. Daquela convivía tamén nun piso cun amigo de Lalín que se chama Celso Fernández Samartín. El creo que foi unha fonte de inspiración e un ánimo para escribir poesía, porque é un gran poeta, e abriume un pouco a visión sobre o que era a vida e sobre o que era a literatura. E tamén daquela eu xa tiña máis claro o meu gusto pola subxetividade e polo que quería contar. Entón, a poesía foise impoñendo como unha necesidade. A palabra necesidade sempre é básica nestes casos e non é un tópico. Necesidade e tamén, por que non, prazer. A poesía como necesidade e como prazer e nada máis. Non hai que darlle máis voltas. Despois, traballo, oficio, lecturas, paciencia, amigos, vida, experiencias, pero non nos convirtamos en filólogos, en retóricos. Un fai o que lle apetece, porque lle gusta e porque o necesita. E despois ten que vivir, nada máis. Poesía, poesía, e ata onde cheguemos.